Benvidos a Filopodcast, un podcast no que repasamos as preguntas teóricas de historia da filosofía para o BAU, hoxe, física e metafísica de Aristóteles. Nesta pregunta imos situar o pensamento aristotélico no seu contexto e imos achegarnos en especial ás súas teorías físicas e metafísicas que compoñen a súa visión e cosmovisión da realidade. Aristóteles sitúase na filosofía antiga e máis en concreto no paso da chamada época clásica grega ao helenismo. Por un lado, a época clásica grega foi o período caracterizado polo florecemento da filosofía no contexto da democracia ateniense, con Sócrates, os sofistas e Platón, entre os séculos V e IV a.C., e que Aristóteles viviu na súa xuventude. Así, Aristóteles nace en esta xira no 384 a.C., ligado á corte dos reis de Macedonia e foi enviado á Academia de Platón con 17 anos, tras a morte dos seus pais, e estivo ali ata a morte de Platón, 20 anos despois. Por outro lado, o helenismo foi un período caracterizado polo feito de que as polis gregas deixaran de ser autónomas e independentes ao ser conquistadas e subordinadas ao mando de Macedonia polo emperador Alexandre Magno, quen foi discípulo do propio Aristóteles cando aínda era un príncipe. Outro trazo característico do helenismo é que se rompe coa idea de que os gregos eran superiores ao resto dos povos e produciuse un certo individualismo derivado da perda de sentimento de pertenza ás súas antigas polis ao xa non participar da política. En este contexto no que Aristóteles funda a súa escola filosófica denominada o Liceo en Atenas no 335 a.C., na que imparte clases e escribe os seus textos máis importantes, coñecidos como os escritos esotéricos, con ese, por ser escritos privados para os seus alumnos e que inclúen os textos de metafísica e física que imos comentar nesta pregunta. Tras a morte de Alexandre Magno no 323 a.C., Aristóteles marcha, por non decir fuxe, de Atenas por ser visto como un colono estranxeiro ao servizo do propio Alexandre Magno e morre ao pouco tempo no 322 aos 62 anos. Antes de comezar ca súa teoría metafísica e física, cabe sinalar que Aristóteles non é só un filósofo, senón un amante da filosofía que consideraba que en todas as persoas había unha pulsión filosófica de amor polo saber, e de aí, pois a súa cita de texto, abro cita, todo home desexa por natureza saber, pecho cita. Esta pulsión é a que o levou a estudar 20 anos con Platón e a ser o seu máis fiel discípulo durante moitos anos na súa etapa de pensamento platónico ou de xuventude, pero tamén este amor á verdade o que o levou a comezar o seu propio camiño e a distanciarse de Platón e do pensamento platónico. Así se lle atribúe a frase «Eu son amigo de Platón, pero máis amigo da verdade». En especial, Aristóteles vaise distanciar sobre todo da teoría das ideas de Platón e da crenza na existencia dun mundo intelixible, separado e superior ao mundo sensible, porque comparten o universalismo moral, o universalismo nosolóxico, pero, basicamente, Aristóteles elaborará o argumento do terceiro home, que consiste nunha reducción ao absurdo da teoría do seu mestre, sinalando que, se pensamos en que todos os homes individuais imitan a unha mesma idea de home, debería de haber outra idea intermedia sobre o que comparten eses individuos ca idea en xeral. E entre esta terceira idea e os homes particulares, de novo teria que haber unha cuarta, e despois unha quinta, e así ata o infinito. Dese modo, encadearíamos ata o infinito a existencia dun mundo, dun modelo do modelo, o que nos levaría, basicamente, ao absurdo. Polo tanto, fronte a esta teoría, fronte ao idealismo platónico, Aristóteles elaborou unha teoría metafísica que se denomina realismo, a cal consiste en que a única realidade que existe é a que podemos atopar nos individuos particulares do mundo sensible. Mais, sendo así, como pode haber esencias fixas e únicas nas cousas que vemos tan distintas e diferentes? Porque, como decía antes, ese esencialismo ou ese universalismo é compartido por Aristóteles. Como explica ele esa cuestión, polo tanto? Pois para explicar esta aparente contradicción que levaba a Platón a distinguir entre os dous mundos, o que vai facer Aristóteles é elaborar a súa teoría da substancia e distinguir entre as substancias que son esas esencias fixas
e permanentes, por exemplo, a substancia humana, a humanidade, e que subsistirían por si mesmas diferenciadas, polo tanto, dos accidentes. Por exemplo, en canto a unha persona, pois ser calvo ou ser de pel oscura ou máis clara, pois son cuestións accidentais, que é o que fai que cada individuo sexa distinto. Digamos, hai unha parte que fai que sexamos todos iguais e outra que fai que todos sexamos distintos, que ten que ver con eses elementos vinculados á apariencia e non tanto á realidade en sí mesma, que son eses modificadores das sustancias. Así, por exemplo, tanto Platón como Aristóteles ou Xulio César comparten a substancia humana a pesares de que a súa altura, peso ou constitución sexan diferentes. Para fondar nestas diferentes formas de ser, que o pensador denomina sustancia e accidentes, Aristóteles chamou categorías a cada unha das dimensións do ser, que tamén se corresponden coas dimensións do decir e pensar, é dicir, no plano lingüístico. Por un lado, temos a categoría máis importante que é a de sustancia, que está presente cando nos referimos ao verdadeiro ser de calquera individuo. Por outro lado, temos as demais categorías que podemos considerar accidentais, e que son a calidade, a cantidade, o lugar, o tempo, a relación, a situación, a condición, a acción ou a paixón. Como vemos, tamén hai unha certa reconversión da prioridade ontolóxica platónica en estes novos conceptos de substancia e accidentes, solo que dentro dunha mesma realidade. De maneira que, aínda que Platón cría que a auténtica realidade está composta polos individuos particulares, tamén admitía que cada individuo ten unha esencia que é o que o define e que é compartida con outros individuos do mesmo xénero ou especie. E máis, ele empeza a facer grandes categorías dos animais e das especies, precisamente porque comparte esta idea base que o que máis tarde levará a que se fale de que Aristóteles defende o fixismo fronte a teorías como a da evolución de Darwin. Para entender o que é o que Aristóteles entende por esencia, convén aclarar a distinción entre a materia e a forma. A materia é aquilo do cal está feito algo, elemento informe, mentres que a forma é a maneira en que esta materia está organizada para facer dese individuo precisamente o que é, o chamado principio de determinación. Esta teoría denomínase ilemorfismo, xa que en grego ile significa materia e morfé significa forma. Segundo o ilemorfismo, os individuos particulares están compostos por materia e forma. En relación coa súa explicación en torno á sustancia e aos accidentes, cabe vincular a forma coa sustancia e a materia cos accidentes. Así que o gatiño oreo sexa un gato e non outro animal depende da forma que teña, mentres que os seus trazos característicos como a cor, altura e demais dependen da súa materialidade, que sexa un gato de pel gris e non de pel negra ou pel blanca, pois teria que ver con isto, que a materia da que está feito. Con todo, compre remarcar que a esencia en Aristóteles é inmanente e non trascendente como en Platón, xa que en lugar de atoparse nun mundo máis alá, o que fan, pois digamos, esta esencia, agora esta sustancia está no propio ser, en contraposición a Platón. Como dicimos, en lugar de atoparse nun mundo máis alá, está nos propios individuos particulares. Isto leva a contrapoñer, polo tanto, o esencialismo inmanentista ou inmanente de Aristóteles co trascendente ou trascendentalista de Platón. Polo tanto, para conocer, según a visión de Aristóteles, que é o que fai que as cousas sexan o que é preciso conocer cales son as súas causas e principios. Por iso Aristóteles ten presentado en primeiro lugar a metafísica como a busca ou a procura destas causas primeiras e a considera máis importante que as outras ciencias, é dicir, as outras ramas do saber. Mais, alá da materia e da forma, vai chegar a establecer, como vos decía, a existencia de outras causas. Digamos que vai a considerar que a materia e a forma teñen que ver con dúas causas intrínsecas dos seres, a materia da que están feitos e a forma que seguiron a facerse, pero considera que por outro lado hai outras causas extrínsecas que van a ser a eficiente e a final. Distinguindo así, pois 4 causas, as cales van a ser agrupadas en 2 grupos, como vos decía agora, as intrínsecas e as extrínsecas. As 2 primeiras causas refírense á contemplación do ser en perspectiva estática, é dicir, de que está feito a nivel de materia e forma. E, así, a nivel estático, pois nos bastaría ca forma e a materia para conocelos. Aí estaba, como decíamos antes, a súa teoría ilemórfica. Pero en certo momento vai a comprender que eso só nos dá unha parte da realidade, e para entender a realidade hai que entendela tamén en movimento.
co cal para entendela no seu propio desenvolvemento, de forma dinámica, fan faltas outras dúas razóns ou causas que as expliquen. É dicir, quen as creou ou como foron creadas e, por outro lado, con que obxectivo, cal é o seu fin. Desta forma, unha árbore pode ser explicada pola súa materia e forma, pero se a contemplamos doutra forma e nos preguntamos como apareceu, por que medra, xorden, como decía, estas dúas razóns ou causas extrínsecas. Por unha parte, temos, como vos digo, a causa eficiente, quen o creou, e por outro lado, a causa final, a cal ademais ten unha gran importancia en Aristóteles debido a que el pensa que todo o que existe responde a algún tipo de causa, o que chamamos o seu teleologismo ou concepción teleolóxica, e que vai a ter unha importancia suma dentro do seu pensamento ético e político, como veremos en outro momento. Un aspecto moi importante da filosofía aristotélica, polo tanto, é a súa existencia, como decimos, en que todo responde a unha causa final. Así, por exemplo, os teléfonos móviles existen para a nosa comunicación. Mais segundo Aristóteles, como vos decía antes, tamén os seres naturais responden ás causas finais porque cada un deles persigue os seus propios obxectivos. Así, por exemplo, pensaba que os páxaros teñen as súas ás para voar e que os peixes dispoñen de branquias para respirar. Debido a esta consideración de que todo o que existe ten un fin natural, pois se hai a súa visión teleolóxica que, como decíamos antes, aparece reflexado nunha das súas citas, donde di, abro cita, non queremos ter coñecemento de algo sin antes ter captado en cada caso o porqué. Pecho cita, é dicir, o seu porqué, a súa causa e sobre todo a súa causa final. Por outra parte, un dos problemas máis antigos da filosofía é o de como explicamos a existencia do movimento e con el o paso do particular ao plural, que fora negado por Parménides para quen era unha mera ilusión provocada polos sentidos. Outros, como Heráclito, consideraban que o cambio non era unha ilusión, porque a esencia mesma da realidade consistía na continua transformación de todo. Posteriormente, Platón dixera que o cambio só existía no mundo sensible e que, pola contra, a verdadeira realidade, o mundo das ideas, era inmóvil e inmutable. Que vai dicir sobre isto Aristóteles? Pois Aristóteles explica o problema do movimento como algo vinculado á súa propia visión da realidade. El pensaba que a realidade había que distinguila dentro de dos planos da propia existencia, que consisten na potencia e no acto. Neste sentido, o movimento non sería outra cousa que o paso do plano da potencia ao do acto. Dicimos que un ser está en potencia cando ten a capacidade de transformarse en algo distinto. Un ser en potencia aínda non alcanzou o pleno desenvolvemento de todo o que pode chegar a ser, de todo o que acabará sendo, pero ten aínda a posibilidade de cambiar e modificarse niso nun futuro. En cambio, un ser en acto é aquel que xa alcanzou a plenitude de todo o que pode chegar a ser. O movimento consiste no paso do ser, polo tanto, en potencia ao ser en acto. Así, o problema do momento queda explicado como unha actualización ou realización efectiva por parte dun ser das súas posibilidades que están nas súas potencialidades e que antes tiñan únicamente en potencia. Neste sentido, como unha semente xa é en potencia unha flor, cando chega a ser unha flor, simplemente o que fai non é pasar do ser ao non ser, sino pasar do ser que xa era en potencia ao ser pois que chega a ser en acto. Desta forma se evita, como decimos, ese cambio do ser ao non ser que denunciaba Parménides. E o cambio non é un cambio de ser a non ser, sino un cambio dentro do propio ser, de ser en potencia a ser en acto. Deste modo, Aristóteles esquiva, como decimos, a crítica parmenidea, que tantos problemas lle dera aos filósofos presocráticos e que tamén se tiña en conta na teoría platónica, basicamente defender ese mundo das ideas como un mundo fixo e inmutable e deixar o cambio como algo do mundo sensible que é unha mera apariencia. E esta distinción entre potencia e acto pois garda estricta relación en Aristóteles coa distinción entre materia e forma. De feito, a estructura ilemórfica da realidade sensible é a raíz de todo o movimento. Só os compostos de materia e forma poden cambiar porque só a materia implica potencialidade de adquirir unha forma. Materia asóciase entón á potencia e a forma ao acto. De este
interese dentro da súa teoría física polo orixe do cambio e de onde sae a súa cita textual, abro comillas, o necesario na natureza e a materia e os seus cambios, fecho comillas. Por outra parte, acorde coa súa teoría da substancia, Aristóteles distingue dentro dos tipos de cambio un tipo de cambio substancial e outro accidental. O cambio substancial consiste na xeración ou corrupción, porque é o que afecta á substancia, por exemplo, cando un ser vivo nace ou morre, e por outro lado temos o cambio accidental, que son aqueles tipos de cambio cualitativo, cuantitativo e de lugar, os que teñen que ver cas categorías accidentais que víamos antes, como por exemplo o crecemento ou a traslación dun obxeto, é dicir, se eu cambio de lugar, pois non teño un cambio substancial, ou se me crecen 2 centímetros máis o pelo, pasado un mes, pois eu non cambiei a nivel substancial, solo de forma accidental e polo tanto é un cambio accidental. Por outra parte, en canto á súa teoría do movemento, o que non se move, como podemos estar vendo, porque a forma é máis importante que a materia, pois o que non se move é máis perfecto que o que se move, por estar no primeiro caso máis en acto e no último máis en potencia, porque como decimos, o acto, o que xa está rematado, é superior ao que aínda se está transformando. E iso o que o leva a establecer, polo tanto, unha xerarquía dos seres. Por un lado, o ser supremo, o cal é inmutable, e o que move sin ser movido, pois é o que estuda a teoloxía, é o que se ven en chamar o motor inmóvil, que, como decimos, é acto puro. Por outro lado, temos os seres manufacturados, artificiais, os cales non teñen o movimento en sí mesmo, é dicir, non teñen en sí mesmos o principio do seu cambio, son produto da técnica humana, pero independentes da mente do ser humano, e son o que estuda a técnica. E por último, temos os seres naturais, que é onde están os animais, as plantas, o lume, a auga, ou nos mesmos, e que ten que ver, pois eso, con aquelo donde existe o principio de movimento e de repouso en sí mesmo. Os seres naturais son xerarquizados, por outro lado, en base á teoría da alma de Aristóteles. As plantas, que supuxen a alma vegetativa, son os seres inferiores, ao posuir esa alma solo vinculada ás funcións vitais máis necesarias. Despois atópanse os animais, que aparte desta alma vegetativa posúen a alma sensitiva, vinculada ás funcións de sensación e de movimento, é dicir, o aparello locomotor. E por último, atópanse os seres humanos, vinculados á alma racional, a parte das outras dúas partes da alma, vinculada cas funcións do intelecto e o coñecemento, o que os fai, polo tanto, os seres naturais superiores dentro desta xerarquía dos seres de Aristóteles. Por último, en canto á súa cosmoloxía, como consecuencia da concepción do ser, Aristóteles chega a unha serie de conclusións a respecto da orde universal. Algúns dos seus elementos poden resultar extraños, pero constitúen a visión do mundo que se ten, con poucas excepcións, hasta o século XVII, despois de Cristo, é dicir, o momento da Revolución Científica. As características, como decimos, máis importantes da súa cosmovisión son que se trata dunha concepción geocéntrica, ilimitada no tempo, é dicir, eterna, limitada no espazo, heteroxénea, teleolóxica e organicista. Dentro destas destacamos, pois, esa idea da heteroxeneidade que ten que ver con que a realidade non é homoxénea, senón que a realidade depende, hai unha distinción, dependendo dos elementos do que se estea composto. A esfera sublunar está composta dos 4 elementos de Empédocles, auga, lume, aire e terra, e pola contra a esfera supralunar está composta de éter. E no mundo ou a esfera sublunar pois están os seres, que son cambiantes e corrompibles precisamente por estar compostos destes elementos, e cuxo movimento natural pois é subir, ascender no caso do composto de aire e lume, ou baixar, caer para o que está composto da terra e da auga. Así explicará o que nós explicamos ca teoría da gravidade. E por outro lado, pois, como decimos, os seres da esfera supralunar están compostos de éter e o seu movimento natural é circular, e os ser compostos de éter son eternos, perfectos e incorrompibles. Isto é o que acontece basicamente cos planetas. Por outro lado, como decía, unha concepción geocéntrica, a Terra está no centro do universo, e por outro lado unha concepción teleolóxica, porque, como decíamos antes, todo o que sucede responde a algún tipo de causa final. Nada escapa
algún tipo de causa, non existe o azar dentro desta concepción. Todas as cousas, incluso as inanimadas, tenden a alcanzar o seu propósito natural. E, como decíamos, pois, no fondo desta concepción está esa visión de que existe algún tipo de motor inmóvil o cal xera todo o movimento do propio cosmos sin moverse por si mesmo, que é o que identificaríamos na súa teoloxía, pois, como decíamos antes, pois unha especie de Deus, pero un Deus moi diferente do Deus cristián. En conclusión, Aristóteles foi un dos filósofos máis importantes da historia da filosofía e rivalizou co seu mestre en importancia e influencia posterior. A súa cosmovisión xeocéntrica será hexemónica durante 2000 anos e a súa teoría física tamén será predominante ata a revolución científica moderna que a física de Newton, como decíamos antes co caso da teoría da gravidade. Por outra banda, o realismo metafísico terá unha gran influencia no pensador medieval Tomé de Aquino, e aínda a día de hoxe hai filósofos que se denominan neotomistas e, por ende, neoaristotélicos e comparten esta visión base da realidade. En resumo, estamos ante un dos grandes filósofos de todos os tempos e ante un tema sobre o que seguimos reflexionando. Pois, existe unha causa última no universo ou todo se produce por azar? Pois, aínda seguimos pensando nisto e sobre isto debateron pensadores ou científicos como Einstein ou Oppenheimer.